A Pobra do Caramiñal despedirá o 2025 e dará benvida ao 2026 cunha gran festa de Ano Novo. Música, badaladas, a animación polas rúas e discoteca móvil completan un programa pensado para que todos os veciños celebren sen ter que desplazarse. O 31 de decembro, a Pobra do Caramiñal despedirá o 2025 e dará benvida ao 2026 cunha gran festa de Ano Novo que incluirá música, badaladas, animación, discoteca móvil e cotillón. As Concellerías de Cultura e Mocidade colaboran un ano máis para ofrecer á veciñanza unha alternativa de lecer para celebrar sen ter que desplazarse fora do municipio. É unha festa moi, que xa nos la está pedindo, a veciñanza xa nos está preguntando se este ano tamén se vai a facer. E claro que sí, porque tuvo moitísimo éxito, foi moi ben aceptada, entón vamos a facer un pouco como todos os anos. A festividade comezará ás 11:30 diante do Concello cunha entrega de uvas e cotillón para o público asistente. Pouco despois, a cantareira Marilo Ríos, da Asociación de Amas de Casa, Consumidores e Usuarios Caramiñas, ofrecerá as prebadaladas ás 11:45 da mañá. Pois este ano, como novedad, temos a unha veciña da Pobra que vai a ser ela encargada de dar as campanadas e de amenizar ese ratiño un cuarto de hora antes de dar as campanadas, que é Mariló. Ela pertence a unha asociación de Pobra, está en teatro, está en baile, está en poesía, está en tantas cousas que creo que tamén é bonito que veña da man dela dar estas campanadas. Ás 12 chegará o momento das badaladas, marcando a entrada ao Ano Novo, seguidas dunha animación polas rúas do municipio, a cargo de Festicultor Estroupe. A festa continuará pola noite, á 1 da mañá do xoves 1 de xaneiro na Praza Alcalde II Durán, cunha discoteca móvil e cotillón, para que os veciños poidan seguir a celebración ata ben entrada a madrugada. Xa pola noite, como sempre, temos tamén unha sesión DJ, para a xente que non queira desplazarse a Boiro ou a Ribeira. Xa sei que na Pobra, estamos un pouco pola noite, non hai moitas opcións, entonces o Concello vai a seguir poñendo esa carpa e un DJ para a xente que queira recibir o ano saltando, bailando e divertíndose. Os edis destacan que esta festa de Ano Novo xa se converteu nunha actividade consolidada na programación anual, polo que esperan unha asistencia similar á das edicións anteriores, que demostran o éxito desta alternativa local para comezar o novo ano con festa e diversión para todos.